peixos color de cara. I eixe monyo tan rissat, cada volta que te mire. Estaban aí nas ermitas, pois, da zona de Manzaneda, de Trives, iban a levar todas as semanas, tornábanse, e iba unha caballería a levarlle a roupa, recollerlle a roupa sucia e traerlle a roupa para lavar e levarlle a roupa limpa. E pasaban por Soutipedra, e había unhas rapaces para ali xugando, ou nun monte, e preguntaba-lhe, donde sou der nenos? Somos lhe de Soutipiri, que nunca dali lhe foramos, hasta que veñen as cireixas nunca lhe nos fartamos. Bueno, viñeron as cireixas, e logo despois, outro día, fui outro home que se tornaba, e tamén nos volveu ver, e preguntou-lhe, dalo donde sou der nenos? De Soutipedra, carallo! Que se espabilaron. Xa viñeron as cireixas. Ellas se portaron e xa colleron a madre. ¡Eso te pode, carai! Sol. E logo facíanse unhas belgas para sementar e que a mirma pois sementábase basto porque era conveniente que salise basto para que o liño fose máis delgadiño porque cuanto máis delgadiño máis fino era. Pois era unha semente como alargadiña e brillante. Eran unhas fibitas larguiñas e moi brillantes, chamábase liñaza, moi brillante. Eu non teño con unha semiña para comparar con ela. E logo, despois, se tiña algo de erva, tamén se mondaba. Logo, regábase, porque viña a auga da serra e metíase unha boa rega, pois despois florecía e guardía a fruta.
Ho poco tempo rapata, sentiasemi in valigia, io mirmo gli fu buscar o medico da veglia. Deo gli frega sua barriga, puso l'iniezione e suero, hasta che non tocca via, principio di un paraguero. Mi chiamai mio cugnato a sapere il contenuto e empezaron a berrar che aquello era un alarido. Però io fumos contemplando, o chorar e perdere tempo. Chiamamos o paraguero e trattò su casamento. Per ora o condenato non si quiere sujetar, sempre gli dizar vicinas, tedes algo che arreglar. Algunas non gli fan caso, per otras vanno a buscar, facendo come che teñen un clavo che remachar. Dice a maestro del pueblo, che è una persona lista, non vos hai più canalla, che esses la terra da chista.